Esta mañá aínda podían verse as marcas do accidente. O suceso causou unha gran alarma entre os veciños de Ponteboiáns. Non todos os días un autobús derruba parte da túa vivenda. Que eu estaba na cama, e o meu home saleu afora, e chamoume, dixo, é a casa de teu pai. O suceso producíase ao redor das 7 da tarde, na estrada C305. Por causas polo de agora descoñecidas, un autocar no que só ía o condutor saíuse da vía, colidindo en primeira instancia contra unha vivenda e posteriormente contra outro vehículo estacionado no mesmo arcén, que acabou esnaquizado bater tamén contra o muro doutra casa. Por fortuna e a pesar da aparatosidade do accidente, non houbo que lamentar danos persoais. Empotrado aí o autobús contra o coche, tirou o poste e a casa así. Agora o que lle pasou ao chofer o que fixo, sei que non sei, Eu estaba o autobús metido alá, un coche que había aí onde está ese, un Mercedes negro que estaba ali nunha peluquería, que estaba a muller na peluquería, e como lle vin o cartel escolar, dixen, ai, mi madriña, pero claro, pois me din conta que iba sin niños. Segundo sinalaron os propios veciños, todo apunta como causa máis probable do accidente a que o condutor puido perder o control do vehículo debido ao mareo. As probas de alcohol realizadas pola Garda Civil no lugar deron negativas. O suceso quedou finalmente nun susto, pero puido acabar en traxedia, xa que é bastante habitual o paso de peóns por esa zona.